ese calor. Vostede, cando pon o aire acondicionado, que sinte? Moito fresco, pero tamén que se me reseca moito a gorxa. A gorxa despois pica. E os ollos a mí tamén me fai moito mal. Dame dolor de cabeza, noto que me reseca todo. Xa non só a gorxa, a cara tamén, os labios. Me reseca bastante la garganta y además como soy asmático sí que me daba bastante tos. Sí, sobre todo gradualmente, no poner directamente el aire a 20 grados o a 15. Pois non poñer, abrir unha ventanilla se vas no coche. Suelo me afastar do aparato de aire acondicionado. Sempre que sea posible, abro as ventanas. Mellor ou natural? É que non fai falta aire acondicionado, tampouco non temos esos calores. Sálvame de esta soledad. O aire acondicionado, pois, está moi ben, pero ollo porque hoxe imos a falar, querido Héctor, vaya despliegue, temos hoxe aquí. Todo enchufado, que fai calor e hai que aproveitar. Dios mío, síntome como Ana Mena aquí, con tanto ventilador. Bueno, a ver, moito ollo porque que enfermidades, atentos na casa, pode traer aparellado o aire acondicionado se empregamos o tolo. Claro, porque hai xente que di, pero aire acondicionado enferma ou non enferma, non? Logo hai xente que di, bueno, estou mal das vías respiratorias por culpa do aire acondicionado. E ten certa parte de verdad, porque se o empregamos mal, é dicir, a temperatura que non debemos ou non lle facemos ben o mantenimento, si podemos acabar enfermando. Claro, imos aprender a que temperatura hai que polo, como colocalo, como limpalo, para que iso non pase, para que isto non pase. Para que isto, empezando por esa irritación da gorxa, decía no vídeo unha persoa, que sécaseme moito as vías respiratorias. É lóxico, sécaselle porque o aire acondicionado que fai é resecar o ambiente, baixa a humedade relativa do ambiente, entón que empeza o primeiro que temos? Irritación na gorxa por sequedade. Sécansenos máis as vías respiratorias, podemos tusir máis, farinxite, rinite. A rinite, sobre todo, vai vir por non limpar ben os filtros. Logo falamos deles porque é imprescindible facerlle un bo mantenimento tanto os ventiladores como os aires acondicionados. E logo xa, se teñen problemas respiratorios, poden empeorar por esa sequedade, as persoas con EPOC e con asma si poden verse afectadas, e logo, se non están ben limpos, falamos xa de bronquite, incluso mesmo de lexionelose. Boa, pois veña, Héctor, imos entonces máis dilación cos consellos, non? Como podemos facer, como podemos colocar e a que temperatura o noso aire acondicionado? Claro, o primeiro deles é facer ese bo mantenimento. Eso é fundamental, porque ás veces temos o aire acondicionado apagado ou os ventiladores, deixamos de empregalos, puñemos unha bolsa, metémoslo no fallado e ali quedou, non? Hasta o ano que ven, que digo, fai calor, vou encendelo. Antes de encendelo, é imprescindible limpalo. Pero falas de calquera destes que temos por aquí? De calquera, falo de ventiladores, pero tamén de aires acondicionados. Temos por aquí un exemplo perfecto de dous filtros de aire acondicionado. Vale. E vemos como un está limpiño, aínda sen poñer e sen cambiar, e vemos este outro que está cheo, xa vai saindo por aí, está cheo de polvo, de alerxenos, de un montón de cousas que nos van a afectar as vías respiratorias. Falamos de polvo, falamos de esporas de mofos, falamos de un montón de problemas que por final isto é o que estamos respirando nós. Entón, non me senta ben, ollo, porque igual non está ben limpo ese filtro. Incluso o ventilador, antes de acendelo, desmontámoslo, limpamos ben todas as aspas, todas as pás dos ventiladores e logo xa podémoslo montar e utilizar. Pregunta do millón. En todas as oficinas de Galicia, atentos ás túas palabras. Peleas. Ollo co que dis, A ver, a que temperatura hai que ter posto o aire acondicionado? Ás veces entramos nunha tenda e morremos de frío. Estamos na rúa con moito calor, entramos, morremos de frío. Na oficina tamén a pelea sempre. Fai calor, fai frío. O ideal é que o aire acondicionado estea ao redor de 24 graus. Mais ou menos sería o ideal. 24, 25, se queremos baixalo moito... Pero se hai xente que o tenga 21, Héctor. Claro, pero é que estamos pasando frío, estamos a 21, estamos abrigados, estamos pasando frío realmente. O ideal é eso, entre 24 e 26. E ollo, moi importante, porque hai unha regla que se chama a regla dos 12 graus. É dicir, a diferenza de temperatura entre o exterior e o interior nunca debe ser maior de 12 grados. Por exemplo, se temos na rúa 38 grados, cantos temos que ter dentro na casa, na oficina ou na tenda? 26 máximo, vamos a restar 12, máximo 26 sería a temperatura, non podemos poñelo máis baixo porque senón temos moita brecha de temperatura entre o exterior e o interior. Máximo sempre eses 12 graus. E logo, sobre todo, que temos por aquí, cuidado especial con nenos e con persoas maiores. Non os vamos poñer xusto debaixo do chorro do aire, non? Encendemos o aire ao tope todo o que dá e poñemos ali o abuelo ali debaixo ou o neno ali debaixo, claro, que non pase calor, claro, pero que lle está pegando o aire acondicionado todo na cara e claro, vai acabar con unhas contracturas musculares importantes. Non é o que nos dicías de resecar que vai resecar gorxa, por exemplo, esa gorxa, ¿no? así que o ideal, como orientamos as aspas e as pás? Esa é outra dúbida que eu teño sempre. Xusto, do aire acondicionado, pensa
pensa que o aire frío pesa menos, é menos denso. Entón, o ideal é que enviemos ese aire cara ao teito. Está no aire acondicionado, normalmente está no teito e ten que ir na parte enfocado hacia arriba, non hacia as persoas, non hacia baixo, porque como é menos denso, vai caer, vai baixar, o aire quente vai subir na mesma habitación, o aire quente sube, enfríase, cando se enfría, volve a baixar. É o xeito de enfriar de xeito indirecto esa estancia na que estamos. Así que nada de enfocar directamente o ventilador contra nós, senón de xeito indirecto para que vaya enfriando a estancia, pero sen pegarnos xusto na cara, porque ao final acabamos enfermando. E que consellos nos podes dar para estes días que temos esta onda de calor en riba para ter a casa máis ou menos fresca? Pois mira, o principal é poñer toldos, baixar persianas. Se temos toldos, poñemos o toldo, e senón baixamos esas persianas. Cando ventilamos, porque a casa hai que ventilala, ventilámola ou a primeira hora do día ou a última hora do día. Pero, ollo, se somos alérxicos, non o vamos facer a primeira hora do día, porque os alerxenos ambientes, os pólenes, cando máis hai no ambiente, no exterior, é a primeira hora do día. Así que imos ventilar mellor pola noite, no caso de que seamos persoas alérxicas. E logo, pois, un pouco de sentido común, evitar, por exemplo, encender o forno ou cousas que vayan quentar a nosa casa, evitamos ese forno, tiramos de ventiladores e se vemos que a humidade relativa está moi baixa, se está por debaixo do 35%, temos por aquí o típico reloxo que mide temperatura e mide humidade, se estivera por debaixo do 35%, podemos recurrir a aparellos como este que teño Estou aquí. desexando preguntarche por ele, que encántame sempre as cousiñas que nos traes en a casa tamén. Isto que é? Pois isto é un humidificador, todo o contrario que somos ter en Galicia, que habitualmente en Galicia nas casas temos deshumidificadores para quitar a humidade do ambiente cando é demasiado alta. Que ocorre? Que no verán a humidade relativa baixa, os aires acondicionados fan que baixe todavía máis e resecan o ambiente. Se temos moi pouca auga no ambiente, resécasenos as vías respiratorias e podemos acabar enfermando. Así que aparellos como este o que fan é crear un pouquiño de humidade, humidificar o ambiente, aumentar esa humidade por enriba do 35% e xa, pois vai non solucionar ese problema. Vale, o sea, isto é para combinalo na casa co aire, non? Efectivamente, o aire vai resecar o ambiente, o aire acondicionado vai baixalo por debaixo do 35%, vai estar o aire moi seco e vámolo notar. Entón, para que non estea tan seco, un aparello que humidifique e que regule un pouquiño esa humidade do ambiente. E estes aparellos que hai moitos nas oficinas son recomendables, estes mini ventiladores tamén que imos colocando nas tendas, nas oficinas? Pois estes mini ventiladores sí que van moi ben, refrescan un pouquiño, van a batería ou enchufámolos directamente, teñen varias velocidades e o que fan é refrescarnos un pouquiño. Non son, digamos, non refrescan tanto como aire acondicionado, pero sí que nos van a dar un pouquiño de aire fresco, o que decimos sempre, non enfocados directamente á cara, pero sí que poden vir moi ben para refrescar un pouquiño. Bueno, creo que temos algún WhatsApp de espectadores preocupados por este asunto, non me extraña, porque a que nos vai caer de calor vai ser boa. A ver, son alérxica, o pole, no meu caso, cal é a mellor hora para ventilar a casa? Pois xusto acabas de dicir, non? Sí, xusto o que decíamos, se somos alérxicos, os niveis de polen están moito máis altos a primeira hora da mañá. Entón, vamos a evitar ese momento porque vamos a meter dentro da casa todos os alerxenos. Así que ventilamos mellor cara á noite, cando xa non hai tantos niveis de polen ambiente, e ventilamos perfectamente. Aclarado. Outra preguntiña máis... A ver, Héctor, eu teño moita calor polas noites. Hai outro melón. Dormir co aire sí ou non? Dormir co aire sí ou non, claro, se temos moita calor, o que se chaman esas clásicas noites tropicais na que un xa non descansa porque non é quen de descansar ben porque fai tanto calor, entón sí é recomendable poñelo. Poñelo a unha temperatura xeitada, claro, non a moi baixa. Poñémolo a eses 24, 26 graus para que creen un pouquiño de fresco no ambiente e podamos descansar ben. Senón, o ideal sempre é dormir coa aire apagado, pero se fai moito calor e non imos descansar, temos que poñelo. Bueno, pois aí quedan eses consellos.